A seguridade no teu dispositivo móvil, onde gardas toda a túa información persoal, é fundamental hoxe en día. Protexelo é máis doado do que parece se segues estas claves. 1. Contrasinais e acceso. Protexe o acceso con contrasinais robustos. É moi recomendable usar a autenticación biométrica como o recoñecemento facial ou a impresión digital. 2. Actualizacións. Mantén sempre actualizado tanto o sistema operativo como as aplicacións. Isto evita que os atacantes aproveiten posibles fallos de seguridade para acceder ou causar danos no teu dispositivo. 3. Apps oficiais e antivirus. Descarga aplicacións únicamente desde tendas oficiais como Play Store ou App Store. Para unha protección extra, utiliza un antivirus ou sistemas de seguridade do teu dispositivo que axudan a detectar aplicacións maliciosas. 4. Copias de seguridade. Realiza copias de seguridade periódicas dos teus datos, xa sexa na nube ou nun dispositivo externo, e así a túa información estará sempre a salvo en caso de perda ou roubo. 5. Verificación en 2 pasos. Activa a autenticación en 2 factores en todos os teus servizos para crear unha barreira adicional de protección. A seguridade digital comeza con pequenos hábitos no día a día, porque en ciberseguridade cada clic conta.